dos arrieiros. E quen sabe quen foron os arrieiros que eu nos conocín. Os camiños que había seinos todos, pero vai-te boa. O cantar do arrieiro, cantar que nunca se acaba, empeza por Trainanina, acaba por Trainanana. Eu recórdolles de falar do camiño dos arrieiros que iba desde o Barqueiro hasta as Pontes e vamos, iba todo aí na zona alta da montaña e despois xuntábanse os que iban daqui das aldeas, xuntábanse a ele para a xente que circulaba para hacia as Pontes, ou a Ortigueira ou o Barqueiro. O que recordo do ir é que viñan aí polos feros adiante e pasaban por Pazos e os Chaos e iban polos Candedos do Baixo, a Rega e a Faladoira. Eso é o que recordo eu dos meus antepasados. No camiño, aí nos alreiros, salíamos ao campo do Mesón e íbamos depois para baixo para a escola. E volvíamos para arriba, ao mellor víamos pola carretera hasta Monteirón. Xa non víamos ao camiño vello. Trasladou camiños arrieiros, según eu teño escoitado, moitos máis vellos ainda que a irmá da miña avoa, que dicían que, claro, viñan eses señores facendo o que é, como decir, unha autopista, como é hoxe a autopista do Atlántico, a P9 ou a que ven de Madrid a Coruña, e claro, viñan cargados para fazer o trueque. Eles viñan cargados de viño hacia abaixo, porque aquí abaixo pois, o viño non sei se estaba ben, senón, e entonces, claro, viñan desde León e por aí, por se chamaban moitas veces os marajatos, porque viñan, claro, chegaban hasta a estaca, viñan facendo todo o trueque de cambio de viño e algunhas mercancías traían polo que aquí existía, porque castañas, o mesmo o que era, chamaban os vellos o pan, o trigo, que se chama, hoxe non se conoce por pan, se conoce por trigo. Entón facían todos eses trueques, entón, ao cambiar todo eso, eles levaban mercancía hacia acá, hacia o centro de España, e traían do que había centro de España para aquí. Viñan con cousas, eles viñan con alfombras, outros viñan con porcelanas, outros viñan con outras cousas. Veu unha mulleriña, xa non era nova, con burro e con cereixas, e os pícaros eran un ludem, eu non era que eu non fun, pero eran pícaros. Viñaron moscas ladras e botaron a burra, e a burra empezou a brincar e tornoulle todas as cereixas. E iso viñan os arrieiros de fora, traer cousas. Viñan de Castilla con mercancías por aí, por ese camiño, que traían desde Castilla, que despois de aquí que levaban outras hacia Castilla. Pois unha vez comentábame que viña un con o viño que o traían en pelexos, que viñan con a mula cargada de pelexos de viña, e arriba había unha zona que era de moito húmeda de fango e que se lle enterrou ali a mula, e despois que o home que non sabía como había facer, que andaba de arredor da mula dicindo Dios me valga, Dios me valga. E entón parece que se acercaron por ali uns que andaban con ganado no monte que lle axudaron a descargar os pelexos, e despois que sacaron a mula que volveron a poñelo outra vez en marcha. Os arrieiros iban con mulas e iban daqui hasta desde aquí a Portugal vender leite e vender cousas, os arrieiros. Pero
Eu xa iso xa non acordei, pero teño oído os meus antepasados. Acordándome deso dos arrieiros, eu recordo que falaban que viñan, porque aquí como era un souto, por iso había os outelos, o que hoxe chaman castaños, que son os outelos, pois viñan e quedábanse aquí, como estaba moi cerrado, non había esas grandes, había ráfagas de vento, pero aquí, hosta, cerradiño, un caño como este non lles afectaba tanto como se fora na aldea, en baixo, que é moito máis aberto. Entón quedábanse aquí, entón cando iban, que logo me botaban moito tempo, as grandes invernadas que as había desas de agárrate un pouquiño, que as acordo eu, antes de ir para a escola, con eu ruxían os xeixos polo río abaixo, e dicían, onde estuvestes? Non vos estuvestes, non vos quedaste, a marada onde paraste? Dicía, morábamos no souto. Porque parece que, según tamén teño entendido, que aquí a Capela do Carme xa existía no medio dos outelos. Entón aí estaban eles abrigadiños, non sei se metidos ao ras da capilla, se metidos en baixo no que era o souto, porque estaba moi cerrado deso. E de aí quedou Souto Moro. Por iso dicían, onde morache? Morei no souto. Que le chamamos xamamos, nosotros víamos aquelas pedras postas que non sabíamos que era, que nadie nos explicou, que só era explicada, se alguén dixera, e isto e outro, nosotros subíamos ás pedras, poñíamos e andamos de pedra en pedra, oiche cavar, así con a vara apoiándonos daqui, de pedra en pedra, así como, claro, o que facemos os rapaces, pero claro, nosotros non sabíamos nada disso. Hacia Monín, pois, prácticamente non íamos, por senón, a lo mellor escavábamos onde nosotros non queríamos que fora, non? Víamos aquilo, pero para nosotros non, como se fora unha pedra máis. Despois, cando efectivamente se fixo aquí o parque eólico, foi cando descubriron que efectivamente eran as mamos, que efectivamente despois teño máis tarde o li en algún libro, leendo, pois foi a maneira de saber algo deso. E despois eu no museo, tamén estuve traballando no Museo Federico Manciñeira, e efectivamente asentei unha mamo ali tamén, ali abaixo, non? E falaban moito das mamos, que de feito había moitas por aí que ainda se ven e se vían antes, mellor cando estaba o monte máis limpio, que aí que enterraban antiguamente as persoas aí. Si, hai polo Bidueira, pola Faladora, hai moita, incluso hai outro ali, outro como un dolmen, que ten unhas pedras moi grandes, que xa o Forno dos Mouros, creo. Eu sei dunha na Veiga da Nata, que aí dicían que había xente enterrada, que había ouro, porque ali non iba a naide meter o fuciño, entonces aí era deso. E outra ou máis na Faladoira, pero eu deso tamén é o que sei, que tampouco sei máis. No Cristo de Mouraz, que dicían que facían pico ás 4 aldeas, que se aí podían poñer unha mesa e podían comer os 4 curas cada un na súa parroquia sin molestar a parroquia do outro, porque dicían que facían punta aí todas as 4 aldeas, o que é Mañón, Grañas, Couzadoiro e de Besos. E comían os 4 curas, por iso falaban de que comían 4 curas á mesa sin molestar cada un na súa parroquia, sin meterse ca do veciño. Bueno, esta é a Capela de Pena de Francia, aquí celebrase a romería o primeiro fin de semana de setembro, desde hai moitos anos. Tamén había outras que xa non se celebran, a Pascua, as dúas Pascuas, as Pascuillas e máis as Pascuas de Resurrección, e máis polo 25 de diciembre, a Navidad. Pero esa xa fai moitos anos que se deixaron de celebrar, só se celebra a de setembro. E despois estamos aquí ao lado desta cruz, porque no ano 1927 había festa, claro. E entón un señor que botaba os fuegos, parece que lle explotou un e morreu aquí a consecuencia do fuego ese, que estaba botando neles e debeulle explotar na mão e matou. E sobre as cruces, pois hai a cruz dos Chaos, hai a cruz
de Pena de Francia, que xa vos lo diría Claudio, e así por aquí había outras que arrancaron cando fixeron a pista, que agora non están. E nesa cruz dos Chaos, pois ten unha pedra, é unha cruz de pedra, e ten unha pedra diante, así grandeteira, que ali hai neniños deses fetos enterrados, que non estaban bautizados antiguamente, que non os deixaban traer os curas á iglesia, ni nada, nin ao cementerio. Entonces, que están nesa cruz. E algo hai, porque caeu un salgueiro por ela e non la rompió. Monteron ali, levaban cousas antiguamente, deixaban cousas, como se foi ao cementerio e iso, e quedaban ali, encendían velas, e deixaban cartos tamén. E nada máis, non che podo dicir máis nada. Por ali pasábamos para a feira de Loiba, que hai un camiño, ou había que agora abandonados, que salía á volta dos Salgueiros, indo para Loiba. E cruzábamos para a feira de Loiba e íbamos por aquele camiño, pasábamos a cruz de Monteiro. Hai unha cruz aí arriba no monte, porque sempre lles teño ido comentar aos maiores que eran os chavales que andaban pastoreando co ganado, e que se puñaron a xogar ali e mandaban pedras uns a outros e ao final deronlle un na cabeza e morreu ali o chaval, entón por eso lle puñaron ali aquela cruz. Neste camiño velho había unha cruz que enterraban os que nacían sin vida ou os que tiñan que lle chaman mal parto. Pero era unha terra que tiña a cruz e estaba bendicida, enterrábanos ali. E dali a pouco, dali a moito, desapareceu a cruz, que non hai, e vía que acordo eu. E despois levabanche, crían nas bruxas, se levaban cazolas de leite a cruncelada, para que tú lle deras unha patada. Esas eran cousas de bruxerías, pero esta era na xente en vida daqui, non na liña agora, de moito máis pasado. E rolaban jalos e colgábanos. E cruces despois, cruces de camiños, porque cruces o que era cruces, solamente existe do consistorio, desde que eu acorde, non? Que está ali, polo que me dixo a irmá da miña abuela, Maripepa Xandaval, que andaba polo que andaba a señora, esa cruz puxos ali, que lles morreu un hermano a Manuel, a Masa Pancho, do pesetero, entón como estaba sin bautizar, non se podía enterrar en sagrado. Tiñase que enterrar e tiña que desaparecer sin nin cementerio civil, nin o católico. Entón chamaban os perillás, e nese valado, aí está enterrado aí debaixo ese rapaz. E hai unha fonte que lle chaman a Fonte da Santa, tamén, cando viñan os romeiros, botaban pan nela. Tiñan un adagio que se afondaba que morrían naquel ano, e se nadaba que non. Si era o que eles pensaban. A Fonte María López está aquí arriba, collendo o camiño que vai hacia o Loureiro, e despois ven o camiño que ven das Casas Vellas de arriba, que parece que foi onde empezou o Soutomoro, no cruce ali, mírase para baixo, como se quixese para o monte, está ali unha fonte en pura pena, que sale por un furado da pena como se tú fixeras un taladro furado á auga, e sale por aí, bulla a auga por aí para arriba, e ten a feitura dun ovo, porque claro, con aquelas ferradas que había para beber nas illas de madeira, pois tanto rascar, foi-se gastando, está feito, pero perfecto, ninguén o fixera un arquitecto, está perfectamente. Das fontes, mira, a primeira vou dicir como se chama esa de aí debaixo. A Fonte das Señoras. Despois hai outra en Carrecido, que é indo para a punta. E despois hai outra ali na Fonteiña. Mira cantas había. E despois hai outra aquí en riba, na Fonte Seca. É subindo aí polo medio dos montes arriba, aí na mesma volta do Outeiro. E despois hai outra na carretera,
que se chama a fonte da Fixona. Mirás que hai, Nesta beira había a fonte do Carme, que parece que foi onde apareceu a Virxen do Carme aí, que despois, según algúns que dicían que a querían levar para baixo, para a Capela San Andrés, pero a Virxen parece que a levaron, e dunha volta dixo, aquí non paro máis, eu voume para arriba, porque ali atacaban as xeadas moito, e atacaban, entón dixo, arranco para Soutomoro outra vez, e quedo no Soutomoro. Parece que iso é, lendas que eu escoitei, que claro, todo é suposto, porque claro, escrito non hai. Entonces aí onde estamos, espos fontes, claro, no monte, aquí nesta que é a Serra da Faladoira, fontes témolas ricas, tanto a da Ariosa como a que hai aquí no Torniño, que son divinas, e outro de unhas augas moi boas. Un pouco ferreñas, pero moi boa auga. Fonte de Lamiceiro hai unha fonte, e daquela fonte era para onde va aquel rejo, donde saltaron os cabalos. Que ainda sigue, a fonte de Lamiceiro ainda sigue. E ora, a xente, a da hora, agora ali xa se perdeu o prado, que xa tiveron medo, xa non foron máis ao prado nem nada. Dicen que aí cando trougueron a santa desta capilla de Pena de Francia, que viñan, claro, que a traían tamén nun cabalo, iso é que resbalou nunhas pedras, entón o que viña co cabalo dixo, ferra a mula, entón que quedou grabado ali na roca o pé da mula. Na Pena Parada había unha leyenda, había e haina, que viña a Virgen pa Pena de Francia e traía o neno no brazo, e viña montada nunha mula. E a mula esborrexeu. E ela dixolle, xo borrexó. E entonces quedaron gravadas as 4 patas na pena, para que non caera ela nin o neno. E que polo camiño do Casal iban para a erva, que iban á ribeira, a Loprovís das Leiras. E iban unhas mulleres cos paixiños á espalda, levándoos para ir para a erva, e toparon unha galiña con pitos, e dixeron, ai, mira pa onde lle veu a María de Demétrio a galiña cos pitos, e eles iban a tornar, iban a piquillar os pitos, e nisto desapareceuse todo, e dixeron eles, ai, Dios mío, se é cousa do outro mundo, que Dios lhe faiga ben. Do Pozo da Vella, que dicían tamén as leyendas que esa velliña, esa señora, que lle chamaban tamén o Pozo da Señora, que día de San Juan era cando salía, e que se vía pola mañá moi cediño. Unha abuela miña e outra que era tamén daqui de Vares, iban cas vacas. Ele chama-lhe o sitio o Picón, e iban andando, e viron unha tienda ali tan guapa, vamos aló, e foron para aló, e díxolle, ai, que teixeiriñas guapas ten, ai, estas teixeiras son para cortarche a ti a leugua. Ai, madre de Dios, escaparon, estamos... Nin vacas, nin nada, viñeronse para a casa que deixaron todo, miña filla, antes habíase cousas. A pastoriña dicían que eran as almas que volvían a recordar algunha cousa, ou algo, dicían, unha vez parece que viña aí como pola beira do río, como unha ave blanca voando que se meteu na auga que desapareceu. Teño oído así desas cousas tamén. Despois tamén dos fachos que morrían, dicían cando vían algún que se vían pola noite que morría xente, entón víase esa luz que eran os asteroides, eses que dicen agora, reflejaban moita luz, entón dicían, pois naquela zona vai morrer alguén, era o que comentaban así a xente de antes. E despois aquí había un camiño que ainda hai, que é para a casa de Demétrio,
E andaba había un velliño que lle chamaban Blas de Chapón. E sempre viña un gato atrás dele. E ele, con pedras, tras ao gato. E o gato non lle facía caso, iba seguindo. E chegou á porta, volveu a tirar unha pedra, e ele cerrou a porta e botoulle lume por debaixo da porta. Aquela cousa. E dixo ele, ai, Dios mío, é peregrina, Dios che faiga ben. Aquí parece que había un señor aquí en Loiva, na aldea de Loiva, que dicían que vía os enterros e vía todo. E unha vez estando miña mãe sendo unha rapaza nova, estaban ali onde está ahora a casa de Rafael Taller, que era o salón da Chiquita, que chamaba o salón da Chiquita. Aí, unha vez ese señor Vicente de Bernal, que andaba por Vicente de Bernaldo, dixo, estaba así na porta mirando hacia o Calvario, e dixolle miña mãe, Vicente, é lo que estás mirando? Que diz que era moi bailador, se falaba moito con miña nai. E dixo, estou mirando o enterro non sei de quen, dunha persona. Dixo miña mãe, me vou, como que dice, vai por aí rifar. E dixolle, tú queres ver? Eu quero. E dixo, puxa a mão na cabeza, vin tal cual o que había. Dixo, caramba, dixo, mamá, non está contando mentira. Non, que o vi perfectamente. Eu nunca vi nada, nin que soupo nada, nin que me enterei de nada. Unha cousa que lle oía meu pai, que meu pai, cando viña a conquistar a miña mãe, iba pa a casa e iba por un sitio que chamou Feo, que agora parte que comprou no José Campo, iba hasta a Figueira, que é onde vivía meu pai, e oía berrari, porque meu tío José, que casouse con unha de Barbos, pois dicíalle a meu pai, xuntábanse pois cando chamaban a casa, e comentaban, claro, e dicíalle, moito berrou a holpa, non sei onde, non sei que sitio máis, a holpa, dicía meu pai, nunca vim berrar, nunca vim a berrar a holpa. E un día vindo, dicía ali polos prados do Fía adiante, oía berrar, de cada pouco un berro. E dixo, non sei, e outro dixolle, bueno, tamén oíche, hoxe tamén oía berrar a holpa, tamén, está ben. E despois dixo meu pai, unha vez que morreu ali no Callobre Vello unha señora que era de Monte Calvelo, e diz que viña a filla, dixo meu pai, viña a filla diante, o pai atrás, na besta, e viña a filla diante, de cada pouco daba un mareo, diz que caía e berraba. Dixo, non sei, meu pai dicía, tuvo que ser aquilo, porque outra cousa eu non virara máis nada. Iban ao monte a buscar toxos no carro cas vacas. E un día viña un que era daqui, que iso debeu ser verdad. Eu iso non acordo a xente que o dixo. Viñan polo cale do medio, porque é ese camiño dos arrieiros que viñan polo camiño adiante co carro. E dixo el, ai, Dios, que era Paco do Lotario, ai, Dios mío, pero o que pasou na miña casa? Miña sogra tan bella e vir para chamarnos ou para algo ben que ven polo camiño adiante. E foron andando, nunca a atoparon. Tú ibas para ali, eu viña para aquí, e víamos sin vestir e nada. E chegou á casa e topou na difunta. Foise despedir deles aló. Aí no Loureiro, había, pola parte de riba do Loureiro, ali cerca de Ribeira, hai un sitio que se chama Ladeiro, que é unha casa sola, que está ali cerca onde está de Cristal, a casa de Cristal máis para ali, a casa de Ladeiro, que había unhas señoras ali. E unha vez encontraron un neno morto de frío, e cheo de famiña, e levaron-no para a casa, e deronlle de comer, e cantaron ali na lareira, e cando estaba quentiño, xa a barriga chea, quentiño, xa estaba fuerte, xa volveran así, escaposules pola fumeira arriba, e dixolles, jojoro, casa estas vellas me cantaron o cu. Para arriba desta casa miña, chamanlle o Campo do Cejo, que é máis alto que as casas, que nosas, así. E dixolle, foi xunto a un veciño, e dixolle, oíxe, están as tarrafas largas, Manuel, están as tarrafas largas, vamos aló, vamos. E foron, e viñeron, e iban, e foron por este camiño vello que ainda hai agora, que vai dar ao porto, pero agora xa non van por aí.
E foron, e iban. De modo é que chamaba-lhe, non me recordo agora se era Manuel, ten o nombre por aí. Bueno, era un nombre, non sei, o da Ferreira, o padre dos da Ferreira. E foron polo camiño abaixo, un atrás do outro. Pero veu un bicho. E meteuselle polo medio das pernas o outro, o meu padriño non, o compañeiro, e levou-no hasta a playa. E na playa acendeuse unha fogueira de lume. E ele, o meu iba chamando polo outro, e nada. E chegou á playa, ele estaba, pero a fogueira acababa de apagarse. E dixo-lhe, ai, Dios mío, que susto. E o meu dixo-lhe, me foi serio o golpe, ou un becho, ou... Ai, era máis alto. E dixo-lhe, meu Fidelinho, era o trasno. Deus lhe faixa ben, non hai que tirar contra dele. Que a ti deixou-te ben, non te molestou, trouxo-te, pero non te fixo daño. Non hai que tirar contra o demo. Que meus abuelos iban á louseira de Rande, carretar lousa para as casas para arriba para San Román. E levantábanse. E unha vez levantouse o meu abuelo e senteu-le dar os cas por aí arriba. E correndo, brincando un con outro. E foi por xunto a miña abuela e dixo, ai, Vicenta, deberonse botar os cas do cura de Ribeiras fora que vanche por aí arriba, polo camiño arriba, ladrando e brincando un con outro. E dixolle a miña abuela, ai, meu monozinho, e tu dixeches algo aos cas, fixeches algo, saca daí que non son uns, que son uns de señales dos que morrían. E dali a pouco morreu meu abuelo que estaba ali baixo. E dixenlle, ves, eran os señales da morte de meu abuelo, que non eran os cas do cura das Ribeiras. Os inventos que facían, porque ali onde naceu meu pai son un pouco inventores, aquel dicía que lle viñera Cifirino á casa de noite, entonces tiña un problema cun monte aí nas louseiras onde están as canteiras de pizarra, entonces dicía que lle apareceu o pai da noite e chamou de noite cando estaba na cama, e levantas un que chama Alfonso e dixo, quen é? Alfonso, pero non me conoces, non sabes quen son? E dicíalle, és mi padre, xa sei. Oi, o monte non sei de que, o monte non sei de quanto, ainda me dá vergonza que seades fillos meus que faigedes así, tedes que facer desta maneira ou desta, ai, bueno, pois como usted o día, así se fará. Plan, deu-lhe a contra para cerrar. Eso, deses detalles, así, deses, pero tampouco non creo que fora verdade que viña a Cifrina como pobre, que iba a vir despois estar no cementerio. Aquí morreu unha muller e un rapaz vía. E díxolle, menina, logo vai morrer alguén e non a poñer a rastro. Aquí, que era, chamanlle o Pinal, aí onde a poñer un banco para pousar a caixa. Efectivamente, non o cría. E díxolle el, mírame por debaixo do brazo esquerdo. E mirou por debaixo do brazo esquerdo daquele rapaz e veu todo. E foise para a casa toda asustadinha, pero pasou como dixo el. E outra vez, a mí morreu unha neniña de 2 anos. E eu facía fiada na miña casa, viñan á miña casa xente fiar e calcitar, e iso, e xuntábanse na miña casa. Os veciños de por ali, con que veu unha rapaza, agora tamén xa morreu a muller, e íbase para a súa casa, as demais ainda quedaban todas ali, e vense toda asustada, ai, que tes, muller, ai, Dios mío, aí debaixo do portal, que había unha pedra así grande, hai unha caixa dun ángel pousada
ali. Mulher, és unha tola. Vida co, chegaron ali se non había caixa. Pero fixo a caixa Eulogio, un veciño noso, e pousou nali a caixa. E foi verdade que veu aquela muller. E despois desapareceu. Ai, falaba, que meu pai matouse cando eu tiña 2 anos e iban para unha feira de San Claudio e iban a mañalas os cabalos, que iban en cabalos, así fora. E miña mãe saleu, coiu ladrar o can. E veu o can e meteuse no medio das pernas, e ele deu-lhe unha patada, e cando lle deu a patada ao can, veu así na gallada dun loureiro moita Guardia Civil. E dali a un pouco veu a Guardia Civil baixar a meu pai. Mira, tiña unha cocha parida, isto foi verdade que isto pasou-me a min. Tiña unha cocha parida. Estaba lhe dando de mamar aos filhos como a nada, e eu ali, porque acababa de parir, e iba-lhes dando. E chegou unha persona por riba da porta, íntima amiga nosa, como se fora da casa. E dixo-me, ai, ten lá a cochilla parida? Teño. De modo é que nunca máis leite lhe deu á porca en todo o día. E unha muller, outra persona, e dixo-me, contei-lhe así, e dixen eu, chica, pasou-me isto. E dixo ele, mira, dixeron-me, arranca-lhe 7 pelos da cabeza, e 7 areias de sal, envolve-o nun papel, e vas á casa e chamas por ela. E que che fale, e dislle, toma, tiras-lhe por riba da porta, ai, te quedas con todo. Cheguei á casa, estaba a porca dando-lhe de mamar. A do lobo temos unha lenda do lobo, que esa, claro, contábana, oíale contar aos vellos, que dicían que o lobo, pois claro, atacaba a xente. Entonces que tiñan unha árbore, non sei que árbore era, moi grande, e diz que veu o lobo detrás duns rapaces. E os rapaces de medo subiron só á árbore, pero o lobo, visto que nos podía comer, que empezou a escalar e xa tiña a árbore media tumbada para comer. Menos mal que veu a xente maior, correu o lobo dali e botou-no dali. Esa é unha cousa que me contaron a min, pero xa non me acordo que me contou. E non era xente de por aquí, era xente máis ben de, penso que de Mañón, que me contou. Algún maior así de Mañón, que me contou eso. E outra cousa tamén que había, que dicían cos nenos, os nenos que pillaban, nenos así pequenos, que lles sacaban a sangre, que desaparecieron, sacaban a sangre, que lles facía falta, non sei se era para hospitales, para o que fose, que lles sacaban a sangre, que eu que sepa de aquí nunca desapareceu ningún dos maiores que eu, vellos que se pode dicir hoxe, nunca souperon que acontecera iso a ningún rapaz aquí, non? Pero que o contaban era certo, non? Sobre todo máis, diz que máis para o centro de Galicia diz que pasaba. Tampouco non sei, porque a fame axudaba a ver moitas cousas. E ás veces os mesmos veciños facían que aquí Feliciano, que estaba casado con miña tía abuela, unha vez viñan Pepe de Cao, que acaba de morrer agora hai pouco, home, a máis o irmão, que está ali no Viso, e outro que morreu en Venezuela, e viñan de baixo da aldea, non? E viñan para a casa, e viñan aí polo xa das faves arriba, e Feliciano traía unha manta, pousa que a manta entre os pezos a poñer medo, pero eles xa sabían que era Feliciano. Entón, e dixeles, non tedes medo. E xa sabíamos que era o tío que estaba aquí poñéndonos medo. E outra, vendeu-lhe, era unha vaca que daba moito leite. E comprou-lhe unha veciña a outra. E estábamos indo a dueña que a comprou, que lle comprou a veciña. E dixo-lhe, ai, agora tes leite. E teño, mulher, teño. Nunca outro joto deu a vaca de leite. Pero foi aló á casa dela dicirlle, fulana, mulher, venme dicir San Antonio bendito. Non quixo e non foi. Pero agora sí que non se pode dicirlle. Se lle volveu a dar leite, pero iso é na miña acordanza. Iso foi verdade. Iso acordo eu.
As albinadas, claro, moitas eran, non facía falta que chegara o día de San Silvestre, o día de Finiano, que se facían pois, polo medio do ano tamén. A de, por exemplo, aquí ao veciño de arriba, polas albinadas, pois que fixeron a parientes deles e algúns que non eran parientes, pois taparonlle a fumeira. Entón, claro, pola mañá, cando se levantaron para fazer o lume, claro, o fume viña para baixo, en vez de salir pola fumeira para arriba. Entón, claro, houve que subir en riba, que era aquí a casa, unha casa que hai pola parte de arriba nas Casas Vellas, e despois se iba a vigilar tamén, iba a vigilar as rapazas, cando estaban traballando, non lle facía mal, pero iban a vigilar, o mellor estábamos indo nas vacas, e vigilaban polo ventanuxo aquel que tiña ese ventano como ese que ves aquí, pequeno, e iban a vigilar as rapazas. E claro, a rapaz tiña medo, lógico, entonces o mellor salía o pai de atrás e había que escapar que a toda a velocidade, non? E despois o de San Silvestre, pois sacaba os carros, o mellor levaba adiante, que non facía mal ao carro nin sacalo de aí, dese jalpón ou cabana, como lle que chamar, e levaba adiante. O mellor un arado de pau, deses normanos que facía, o mellor colaba ali naquela árbore, e sucesivamente, un palleiro de panoxa de maín, de millo ou maíz, como lle queira chamar, ao mellor virámoslo patas arriba. Claro, mal de outra cousa de rapaces que non... E despois, claro, a Francisquiño vigilaba, non? Claro que vigilaban. Morreu un novo rapaz aquel, que era moi enfermiño. Pero o señor que chamaban, era Francisco, pero chamaban o Fonjón así de apodo, era Arnaldo todo. Fíjate que, mira, se Arnaldo, que cando morreu non tiña escaleras na casa. Porque hoxe puñase aquí, mañá cambiabas para ali, para outro día cambiabas para outro lado. E que cando morreu non tiña escaleras, houve que sacalo por un ventanuxo da parte de arriba e sacalo para o campo, para poder salir con el. Pero claro, os que o iban vigilar, un día de non sei a que hora foi, a muller debía ter gana dos freixós. Entonces, claro, algún sabía imitar a voz, non? Entón, do rapaz, entón dixe, mamá, que queres, Francisquiño, que queres? Ai, minha mamiña, feixó. Entón colleron, dixo, era unha aparición que lles aparecera de outro que lles falaba así, entón colleron, fixeron freixó a repartirnos por todo o barrio. Mas, claro, pideu-nos o rapaciño que estaba enfermo, e na cama. E na cama, eso era salvaje. Cando estaban cabreando con a muller, puñían unha tauja ao medio, diante atrás. Entonces, así que pasaba aquel arratamento de mal xenio, dícelle, Francisca, que tauja fora e Francisco ao lado. Vai bixar e vente á cama, non poñan os pés no orballo, non veñas despois dicindo, doime aquí, doime outro lado. A miña bisaboa, que o frío era moito naquelas épocas, e a mellor roupa non era moi boa, sentábase na portela do forno, así estaba a lareira, e estaba a portela do forno para ceñar a lareira, entón sentábase ali a currucadiña abrigándose ao lume da lareira, entón cantaba, puñase a cantar e coa vara así apoiada a vara decía, teño ouro, teño prata, teño calderilla e cobre, soy afortunada en todo, menos en amor que soy prove. Cantaba ela sempre, esa canción así para arriba dai. Se queres aquí, e se non vamos á cama, a xuntar pelo con pelo e buli no medio. E que é o ollo.